O Grove recuperou hoxe o mercado ambulante. Hai xa varias semanas que os vendedores de produtos agroalimentarios podían montar e esta mañá sumáronse un centenar de postos de téxtil. Estes estrearon ubicación. Da Praza do Corgo pasan ao Paseo de Beiramar para garantir o cumprimento das distancias. Tiñamos que tomar a iniciativa xa porque todo o mundo necesita traballar e nós desde o Concello sabemos que este sector está un pouco non marginado, senón pola situación que é do estado do COVID. Tras varias reunións cos representantes dos ambulantes, o Concello decidiu retomar esta actividade, iso sí, cumprindo sempre coas medidas de seguridade. Aquí todo o mundo está respetando as medidas de seguridade, que é o primordial, é o principal, o uso obligatorio das mascarillas, de guantes e de todo. Todos os puestos teñen guantes e teñen hidrogeles. Respetamos as medidas de seguridade entre puesto e puesto, todo o que nos está marcado. A intención é manter esta ubicación ata o mes de outubro, sempre pendentes da evolución da situación sanitaria. Además, era a propuesta de que todos os veranos vai a estar ubicado aquí, sempre que non haxa ningún inconveniente ou por obras ou por calquer cousa, vai a estar na época de verano en Confín, na época de inverno no Corgo. Eso xa é unha primeira, pero este ano, principalmente hasta rematar a posible festa do marisco, será instalado aquí. Ademais, o Concello pediu aos veciños que eviten manipular excesivamente os produtos e recomendan o uso de luvas.